a mellor radio de toda Nigrán. Hoxe temos a gran sorte que ata os micrófonos de Radio Vilameán achegarase todo un referente deportivo. Conta, quen é? Pois hoxe contamos coa presenza de Susana Rodríguez Gacio. Para que non o saiba aínda, Susana naceu en Vigo fai 27 anos e comezou a practicar deporte xa dende cativa. É para triatleta, o que quere dicir que practica o atletismo, a natación e o ciclismo. Susana padece albinismo, que é unha condición hereditaria que se caracteriza pola falta ou dificultade de ter pigmento na pel, ollos ou pelo. Pero iso non foi ningún impedimento para que Susana se colgara da medalla de bronce no campeonato do mundo celebrado en Chicago. Agora, o seu maior objetivo é chegar ás Olimpiadas de Río de Xaneiro de 2016. Susana, Música. Espera, descansamos. Ahora cando paramos, saudamos a Susana, vale? Saudamos a... Bos días. Hola, bos días. Queremos que nos resolvas certas dúbidas sobre ti. Que recordas da túa etapa no cole de primaria? Bueno, daquela, SB. Sempre foste tan boa estudante? Bueno, a verdade é que sempre me gustaba facer as cousas e facelas ben. Era moi perfeccionista e xa dende ben pequena tiña a costume de chegar a casa e facer os deberes, porque miña nai era mestra, entonces sempre me andaba un pouco encima. Lembro-me de cando suspendí o primeiro examen en quinto, que o pasei fatal. Por que entre todos os deportes elixiste para triatlón? Elexino de casualidade. Eu de pequena facía atletismo, despois estive tamén nun clube de natación e das tres cousas o único que non probara nunca fora o ciclismo. Tiña varias amigas que facían este deporte e, bueno, un día de casualidade decidí probar. Apunteime unha proba e gustoume tanto que entón, pois, xa non o deixei. Que significa para ti Maialen Noriega? Como a coñeciches? Pois a Maialen coñecina tamén de casualidade. Unha vez participamos nun campeonato de España de ciclismo, eu coa miña guía, e ela daquela era a pilota dunha rapaza tamén de ciencia visual de Barcelona. Elas quedaron de primeiras nunha contrarreloxo e eu e a miña guía segundas e coñecémonos esperando para entregar as medallas no podio. Para min pois é unha persoa moi importante porque Maialen durante as competicións e os meus ollos. Bueno, ademais de todo eso, pois tamén é unha boa amiga. En que pensas no momento que entras pola meta? Pois o que me gusta pensar no momento que entro pola meta é que fixen todo o que podía nese momento. En que fixen todo o esforzo que estaba nas miñas mans. Esa pois é a mellor sensación. Si aparte de eso pois vai acompañado dun bo resultado, pois, bueno, sempre me lembro de toda a xente que me axudou a chegar hasta aí. Gustaríamos saber como é o día a día de entrenamento. Pois eu adestro 7 días da semana, 6 deles moito máis tempo e os domingos é o día que menos adestro. O domingo só fago unha das 3 modalidades. Os diferentes días pois imos combinando. En total na semana facemos 5 adestramentos de natación, 5 de bici, 5 de carreira a pé, 2 de gimnasio. E segundo día pois imos mezclando. Sabemos que un dos teus pratos favoritos son os raviolis con carne picada e bechamel. Podes nos decir outro? Ou hai que facer dieta para estar ao teu nivel? A ver, hai que facer dieta, hai que cuidarse. É dicir, a mí, por exemplo, gustame moitísimo os dulces, o chocolate. Por exemplo, ahora no vosso cole acaban de dar un pedazo de trenza de aquí de Nigrán, que é dos meus postres favoritos. Os raviolis esos que fai miña nai son únicos, pero aparte de eso, pois gustame un bo solomillo a pimienta ou, bueno, unha boa carne. Por que medicina e fisioterapia? Sempre quixen estudiar algo relacionado coa saúde, porque, bueno, sempre me gustou moito, empezando por coñecemento do medio, despois bioloxía. Bueno, según fui medando, sempre me foi dando interés tamén en estas cousas. Quizás tamén teña influído que meu pai é médico,
sempre lle preguntaba que fixera cando chegaba de traballar e así. Bueno, pois pouco a pouco foi chegando. Pois facer un descanso, se non pobre Susana. 3 dentro. Gustanche os animais? Como ves a figura dos cans guía? Pois, mira, os animais gustanme. O que pasa é que eu, para eso, non son unha persoa moi responsable, pois neste momento non teño ninguna mascota. Os cans guía son unha figura moi importante, porque hai moita xente que lle dá a posibilidade de ser independente. Para que vos imaginedes, por exemplo, se tú, unha persoa invidente que utiliza un bastón para andar pola rúa, o típico bastón blanco, pois ti cun bastón, para saber onde están as cousas, tens que chocar con elas, porque o bastón, hasta que chocas, non sabe onde está nada. Un can permíteche moverte sin tens que chocar coas cousas, porque xa el solo se dirixe. Entonces, bueno, a verdad que son xeñais, costa moito adestralos, pero é unha figura maravillosa. Que presentimento tes sobre as Paralimpiadas de Río de Janeiro? Bueno, van a ser os primeiros xogos nos que haxa o deporte de triatlón, os xogos paralímpicos. Presentimento, pois non me gusta moito falar a longo prazo. Primeiro teño que conseguir a clasificación, que a teño moi preto, pero falta certificala. Despois, a disfrutar o máximo posible, ojalá poder conseguir unha medalla. Con que dificultades podes atoparte no teu día a día? Bueno, no meu día a día, pois, mira, as cosas máis sinxelas. Por exemplo, ir pola rúa e ver un bordillo, unhas escaleiras, cruzar as rúas que non teñen semáforos ou semáforos que señan sonoros, porque os outros se de noite si que os vexo, pero se hai moita luz non. Ver o número de autobús, recoñecer as persoas. Eu, por exemplo, se me atopo con alguén pola rúa ou esa persoa me saúda, ou eu paso de largo. Medir a comida, por exemplo, cando cociñas, cousas así. Se tiveras que elegir, que elegirías, terra ou mar? Pregunta complicada, pero mar, porque en realidade nos vivimos preto do mar e cando estou nun sitio no que non hai mar, sí que o boto de menos. Carne ou peixe? Carne, por suposto. Branco ou negro? Branco. Branco porque parece que é como máis positivo, non? O negro parece un color máis triste, sempre. Fútbol ou baloncesto? Bueno, fútbol. Por último, que consello podes darlle a uns rapaces como a nós? Bueno, pois a uns rapaces como a vos, dicimos que teñades ilusións, que teñades soños e que sempre loitedes por eles, fagades o máximo posible para conseguilos, que nunca vos quededes con algo de esforzo dentro. E as cousas, se se desexan de verdade, se poden conseguir. E os obstáculos máis grandes que hai son os que nos poñemos nós mesmos. Entonces, bueno, pois que sexades felices e que loitedes por o que queirades. Susana, foi un placer poder escoitar. Agradecemos o teu paso por a nosa radio. Esperamos que se podes nos traias a medalla de Río a ensinar na cole. Sabemos que tes unha senda moi apretada, así que por iso é dobre agradecemento. Sen dúbida, estaremos moi pendentes dos teus pasos. Desexamos moita sorte. Isto foi todo, amigos. Poderemos facer mellor, pero sen dúbida mantenernos a mesma ilusión dende Radio